Os traballadores das sucursais bancarias do país din basta. Nos últimos meses, as grandes compañías bancarias están a pechar sucursais e despedindo empregados. Unhas medidas que o Banco Sabadell continuará cun ERE, o que suporía o despido de preto de 2.000 persoas. Contrarios a estas medidas, os traballadores do banco comezaron unha serie de folgas nas diferentes cidades. No día de hoxe, foron os traballadores de Vilagarcía os que pararon a súa actividade durante unha hora. Este ano mismo xa tuvo unha reducción de personal de maneira voluntaria de 1.800 compañeiros e agora anuncian o despido de outros 2.000 compañeiros e compañeiras, ¿no? Entonces, chega un momento en donde, se votamos contra, estamos falando prácticamente de casi 4.000 persoas este ano que o Banco de Sabadell manda á calle ou intenta mandar á calle. Ese é o motivo da folga, ¿no? Ademais dos despidos, se a medida do Sabadell avanza, pecharánse tamén máis de 400 oficinas. Nos últimos 10 anos, a banca perdeu 100.000 postos de traballo. 100.000 postos de traballo. É dicir, 100.000 familias padeceron o peche de oficinas e, en todo caso, o irse á calle. 100.000 familias, non? Dende o Sabadell xustifican esta decisión por motivos económicos, uns argumentos que non convencen aos traballadores. Son ridículos, non? É dicir, o banco sempre ganou cartos. É certo que o banco, como calquer tipo de empresa, dependendo das circunstancias e en todo caso, nos momentos que se vai vivindo na vida a nivel de crisis, unhas veces gana máis e outras veces gana menos, non? Pero os bancos sempre ganan. Os empregados tampouco creen que se deba á digitalización, outro argumento que consideran que non é certo. Eso todo é mentira, é dicir, os clientes veñen menos ás oficinas porque as entidades bancarias obligan a que os clientes vayan aos caixeiros. Continuando coas movilizacións, todas as sucursais bancarias do Banco Sabadell farán folga no día de mañá. Ademais, contando co apoio de todos os sindicatos a nivel nacional, haberá manifestacións mércores e venres. En Galicia terán lugar na Coruña e Santiago.